Son Manuel Rial, ou Manuel Rial Santos, son o que leva a portavocía ou o portavoz do Festival do Asalto Castelo. Que crees que pensa a xente do que implica ser parte ou ser organizador ou organizadora dun festival, como pode ser, ou dunha festa, como pode ser o Asalto ou a Carballeira de Zas? O primeiro que pensa unha persona cando sabes que organizas un festival é que maravilla que podes estar escollendo o cartel musical ou poder escoller ou traería estes grupos nos traería, pero non se dan conta de realmente de todo o traballo que hai detrás. A maioría da xente ten clarísimo o que faría no festival e dache consellos rapidamente, pero despois tamén hai que poñer o lombo para traballar. Desde dentro, que implica organizar un festival? Despois, desde dentro é cousa diferente, porque claro, estás traballando ao longo de todo o ano e hai moitísimas áreas que non se ven e que ao final compoñen o que é o festival, sobre todo se tes unha programación cultural paralela moi amplia, con multitude de actividades, nos que estás traballando ao largo de todo o ano e despois veste situacións como, por exemplo, que parece que o Asalto Castelo só se celebra no verán ou nas semanas antes, que estás o propio día de Nadal traballando nunha subvención para o Asalto Castelo, que me ten pasado xusto este ano. Cantos anos levas ti vinculado á organización do Asalto? Pois levo xa moitos anos. Ainda hai pouco estive intentando facer a conta, ainda non sei cando empecé, pero penso que foi aí máis ou menos cando estaba acabando a carreira, esa hai 14 anos. Mellor non facer contas de canto é iso, pero sí, eu creo que levo xa 14 anos traballando po Asalto. Antes deso, ibas á festa? Non iba á festa porque, bueno, daquela, a verdade é que o Asalto Castelo pois tiña mala imaxe, moitas veces tamén imposta, tuvo unha mala consideración desde o principio, e as veciños de Vimianzo empezaron a ver a festa pouco a pouco entrando nela porque, como digo, tiña unha mala imaxe. Eu, daquela, pois a verdade é que tamén era moi pequeno, entonces eu, ao ser un neno, eu vía a festa, asomábame detrás dos muros que había feitos así de erva ou de edras e demais, de vegetación, e para min miraba para arriba e vía asomar como un pau no que había un cráneo dun animal que eso teño visto algún ano, non sei se é certo ou non, ou está no meu imaginario xa, pero había eso como un cráneo dun carneiro enriba dun pau, eu dicía, pois isto efectivamente ten que ser cousa do demo, e aquí a xente que ven aquí a celebrar este festival pois ten que ser xente malísima, drogados, de todo o que se dicía daquela. E pouco a pouco pois, fui descubrindo que ese pau era o Ariete, entón, daquela pois, facías algo moi tribal a hora de ir a saltar ao castelo, e empecé pois, pouco a pouco a ver a maravilla que era o festival, o teatro, aparecer pois, o herói Irmandiño de repente nun tractor, como todo isto nos iba levando a un desfile de fachos, de lume, de tambores, e a vivir esa emoción desde dentro. Pero, vamos, ao principio, eso, vino desde neno, con moitísimo reparo, e pouco a pouco fun entrando, primeiro a raíz dos meus amigos da universidade que viña traendo así con orgullo, e despois xa directamente vivindo desde a organización. Imagino que esa parte tamén de organización tamén foi medrando pouco a pouco, non? Empezarías colaborando dunha forma na que agora é diferente ou non? Sí, eu ao principio estaba totalmente desligado da organización, eu vía sempre desde fora, e houve un día que Óscar me fixo unha entrevista de traballo directamente, citoume nun bar, eu non conocía de nada a Óscar, e entón encontrei-me ali no bar, el sabía que me dedicaba ou que acababa de facer a carreira de xornalismo, e díxome que necesitaban alguén para a comunicación e que si me interesaba entrar na organización. Eu dixen que sí, evidentemente xa me dixo, non vas ganar un peso, senón todo o contrario, vas perder moito, pero gustoume moito a idea, e a partir de aí xa me metín, e ao largo de todo este tempo tamén foi unha pasada. Tamén o traballo que fun facendo, tamén sentín que houve moita evolución tamén na forma de facelo, e para min fíxome medrar tamén moito profesionalmente, a pesar de que sea algo voluntario, tamén eu sinto que o Asalto Castelo foi algo moi importante tamén para a miña propia vida e para a miña identidade. Imagino que a nivel personal tamén ten unha repercusión importante.
Moitísimo, e sobre todo, claro, o ser a cara visible do asalto, incluso me recoñecen por aí. Moitas veces se me teñen dito, ti eres o asalto Castelo, tal. Para min, ser o asalto Castelo, por iso digo que é a miña identidade tamén personal. Fíxome medrar moitísimo, eu vivo con moitísima emoción. Eu, cada vez que se achega esa semana, pois xa olvídome de dormir, dedícome plenamente en corpo e alma ao asalto ao Castelo, e cada día pois poño un traxe diferente de irmandiño, noble, santa compaña, o que sexa, e vivo desde dentro, estou me fixando continuamente, o ter tamén o tema da comunicación, pois tes a liberdade de poder estar mirando a xente, as reaccións, escoitando tamén moitas cousas, entón, iso é o que máis me enche, ver a reacción da xente, ver como a xente o está disfrutando, eso, e tamén os comentarios do día despois, estar lendo pois, a repercusión e como se viviu, tamén solucionar os problemas que hai, por suposto, pois é o que máis me enche na organización do asalto. Iso da cara visible tamén toda unha responsabilidade. Sí, porque o propio día do asalto tamén tens que estar como tens que estar. Non te podes pasar demasiado, porque ao final tamén levas colgada a acreditación e, evidentemente, todos os que estamos na organización, pues, tamén hai que ter un respeto, como un camareiro que estea servindo un borracho total. Todo ten que ter o seu límite. Todo, evidentemente, estamos de festa, pero, vamos, que sí que tens que ter un cuidado especial. Hai algún momento para estar de festa? Sí. Hai momentos tamén para estar de festa, sobre todo a partir de que xa ven o asalto ao Castelo propiamente, unha vez que xa tomamos o Castelo, a partir de aí xa ven unha noite de concertos que xa se acabou todo. A partir de aí dis, bueno, si gravo algún vídeo ben, se non, para algo tamén se contratou un vídeo, vamos a olvidar xa disto, e como a mí moitos outros, non? Que a partir dese momento sí que podemos empezar a vivir a festa como debido. Hasta ese momento hai tamén moita tensión, porque ten que sair todo ben, no teatro son moitas cousas ao mesmo tempo que teñen que funcionar ben, e unha vez que xa pasou, ou que xa saltaron os fogos de artificio en riba do Castelo, pois estamos felices, e a partir de aí a vivir todos os concertos, e a celebrar. Algúnha anécdota que recordes especial do teu perfil de organizador, algunha anécdota que recordes do asalto? Anécdotas, algunha que non pasou, porque, por exemplo, nas semanas previas é moi habitual que eu soñe co asalto continuamente, e teño soñado algunha vez de que non había ninguén, de que por algún motivo eu non explicara ben o tema, e de repente chegaba o asalto e non había ninguén. Estaba totalmente vacío, eu, pero penso que dixen ben os días que eran, pero chegaba ali e non había ninguén. Eu falaba ca xente e depois non sei que pasou, porque as datas estaban ben explicadas, pero aquí non apareceu ninguén. Entón, sí que hai moita tensión en riba. Bueno, isto que dis é un fiel reflejo do que implica tamén a nivel personal e carga mental ser parte organizadora. Sí, a verdade que sí, porque hai momentos de moito estrés, algún ano tamén incluso ataque a ansiedade como tal, non, que afortunadamente nunca tive na vida, pero ao borde estiven en algún momento, eso sí que é certo. Bueno, seguro que tamén hai moitas anécdotas divertidas con público ou con xente que participa no asalto, non? Como festa que é, sempre nos deixa momentos divertidos. Houbera un ano que, porque no asalto ao Castelo, tendemos moito a alongar o festival demais, empezamos a facer moitas actividades tamén os fins de semana previos, e houbera un ano que decidíramos unir as dúas fortalezas que hai no Val, que eran, por un lado, o Castelo e, polo outro, o Castro das Barreiras. Entón, fixéramos ali unha actividade no Castro das Barreiras, que era pois un partido de fútbol gaélico, no que fixéramos unha comida. O conto é que, ao final do día, era a noite, para ali levárase o ariete, pero pouca xente pensara que o había que traer de volta. Entón, o ariete ainda pesa o seu, calquer día algún lle poderá tocar probar o ariete pesa o seu, e temos que facer os 2 kilómetros de volta da avenida de Fisterra, cortando o tráfico, chegando desde o Castro das Barreiras ata o centro de Vimianzo, e como tamén estábamos felices e divertidos, pois decidimos que íbamos a facer que asaltábamos sitios. Entón, puxámonos como a asaltar a iglesia parroquial desde fora, e o máis divertido, e ojalá haxa un rexistro deso, o banco, a Caixa de Aforros, tamén nos puxamos a intentar levantar co ariete a Caixa de Aforros, que oxalá a cámara da Caixa de Aforros guardase ese vídeo. Habería que pedir eso, Sí, habería que pedir ese vídeo. Cal foi a túa primeira carballeira de Zas? Recordas, máis ou menos? Non recordo exactamente cal foi a miña primeira carballeira, pero eu penso que seguramente foi o mesmo ano do meu primeiro asalto. Foron máis ou menos a par,
e tamén fora con amigas aquí de Carballo, da carreira, e recordo que flipara do espacio, do lugar no que se encontraba, ter ese palco ali metido entre as árbores, que sempre me flipou, digo, como dá xusto o espacio para colocar aquí un escenario rodeado de árbores, e a min, eso, eu alucinara, aparte, a mí tamén me gusta moito a música que soa na Carballeira, e vivir eso nese lugar era impresionante. Repetiches despois moitas veces. Todos os anos. Eu penso que non faltei ningún ano a Carballeira de Zas, e iso que coincide moitas veces cas festas de Vimianzo, pero eu sempre me organizo para vir a Carballeira, e despois, se ainda pillo o último pase da orquesta que toque, pois ainda vou, pero normalmente vou a Carballeira, non se pode faltar. Unha festa para vivir con amigos e amigas, no teu caso, digamos, a Carballeira. Eu na Carballeira sempre ando intentando multiplicarme para poder estar, é como os noivos dunha boda que intentan estar en todas partes, pois eu igual, porque sí que, aparte sempre se distribúen por toda a Carballeira, grupos de amigos diferentes, e intentas estar con todos un pouquiño, intentas estar un cacho con todos, sempre partes con alguén deles, pois o grupo de Vimianzo, o grupo de Santiago, o grupo de o que sexa, pois intentas estar un pouquiño con cada un deles, e saltar, bailar, e incluso ver como algún se tira rolos a propósito polo campo abaixo, polo monte abaixo, e poder disfrutar un poquinho con cada un. Como valoras ti a evolución da Carballeira? Porque é diferente a esa primeira Carballeira que foches, aínda que hai moitas cousas que se manteñen, outras evolucionaron. Sobre todo é interesante tamén a perspectiva, porque entendo que como persoa que está nunha organización de outra festa, pois que ten as súas similitudes en algunhas cousas, tamén hai aí unha visión interesante. Pois eu desde a primeira Carballeira que fun era só un día, só unha noite, incluso máis ben, estábase dedicada máis á noite, e iso foise alongando ao largo de todo o día previo, tamén con concertos, vese eso, que tanto como que o festival aumentou, como tamén incluso o propio público, e tamén a logística que leva todo isto, desde a zona da acampada, a feira artesanía, que é un brutal o que aumentou, hoxe en día, pois tamén, esa é un referente, xa o era daquela, ou xa é un referente en Galicia, nos festivais, e como dixo, a logística que leva todo isto, pois tamén evolucionou. Pasas de facer un festival unha maneira un pouco máis artesanal, cos tickets, coas entradas e demais. Por certo, que adoraba cando estaba tamén aquel disco, hoxe en día non tens ningún de reproducilo, eso tamén evoluciona, porque eso, que che pase a lista de Spotify, pero daquela o tema do álbum tamén me gustaba moito. E iso, hoxe en día pasas das pulseiras ou incluso os códigos, os chips para ir pagando xa cómodamente, incluso pagar con tarxeta no medio dunha Carballeira. A verdade é que fai as cousas máis fáciles por un lado, pero tamén leva unha logística tremenda poder organizar un festival dunha maneira máis profesionalizada, aínda que ao final os dous festivais somos feitos por persoas que non ganamos un peso que estamos detrás, e que acabamos profesionalizando tamén o festival, equiparándoos a outros festivais que realmente ganan cartos por iso, e que están feitos por empresas. Entón, a verdade é que sí que hai un traballo tremendo detrás. A evolución das dúas festas, coas súas propias, teñen unha identidade, pois cada unha ten a súa, e cas propias peculiaridades de cada unha delas, pero, en certo modo, non sei se compartes esta opinión, é paralela en moitas das cousas que ti citaches agora, non? Con diferentes tempos ao mellor, pero tamén esa profesionalización entre aspas, porque ao final é unha festa feita por voluntariado e tal, pero sí que existe, é paralela tamén a do Asalto, non? Sí, a Carballeira e o Asalto ao final teñen moitas similitudes, cada parte teñen o bo de que cada unha se fai nun mes, entón o Asalto é xullo, a Carballeira é agosto, e sí que pois son os grandes referentes como festival na Terra de Soneira, e incluso diría na Costa da Morte, eses festivais pois viron tamén como a xenda de festivais en Galicia pois se fixo tan grande que tes que competir con grandes empresas, multiempresas, tipo, que sei, Son do Camiño, os grandes festivais que evidentemente tes pouco que facer contra eles, pero realmente tampouco hai que loitar directamente, porque os públicos ao final tamén son diferentes, e ti estás ofrecendo algo que eles nunca van poder ofrecer, porque o cariño é como se fan as cousas, e o voluntariado que
que hai detrás e tamén o impacto real que deixan estes festivais nas comunidades, porque é moi fácil dicir nas empresas pagando un informe do impacto socioeconómico e cultural que deixa o Festival X montado por empresa non sei cuantos nun territorio, contratamos a isto, contratamos outro, pero realmente os festivais como o noso, feitos por asociacións, van deixar unha pegada sociocultural e socioeconómica tamén moitísimo máis real e incluso máis alongada no tempo que esos festivais que desembarcan nun sitio e vamos a mobilizar o rural, pero realmente feito desde unha maneira comunicativa. Para quedar ben e para ter unha boa imaxe, pois vamos a facer nun sitio que incluso nos vai a ser máis económico e ao mellor hasta somos capaces de engañar ao alcalde do término para que nos dé unha mellor subvención. Pero realmente non ten nada que ver. Un festival deste tipo, máis comercial, con un festival como o noso feito desde o asociacionismo. Igual eles teñen máis cartos, pero nós temos o pobo, non? Eso sí, nós temos o pobo, efectivamente. Eles terán todo o poder económico, incluso político, pero nós sí que temos o cariño e a identidade do propio pobo. Ademais, a Carballeira e o Asalto comparten algo moi identitario, algo que se berra nas dúas festas, non? Sí, o Asalto ten o berro propio que é lume, evidentemente, na Carballeira sempre me flipou que se berre lume, porque, digo, calquer día a xente que non este familiarizada, pois de repente empezan a escoitar lume e pensan que está queimándose o monte, ainda por riba no pleno agosto. Eu tamén, incluso hasta para comentar nas redes sociais na festa da Carballeira teño moito tino, porque ao final, lamentablemente, cando hai incendios e demais, dixo que non é políticamente correcto hasta cando penso nos emoticonos, se pos un lume e un árbol ao lado, pois non queda ben. Así que a irmandade entre Asalto e Castelo imos ter que facerlle uns emoticonos diferentes para representala. Que parte dirías que trasladarías de Vimianzo a Zas e de Zas a Vimianzo, non? Que parte, pois isto é algo que, ademais, entendo que se fai habitualmente, non? Que vas a un sitio e dis, que ben quedaría isto en Vimianzo, ou que ben quedaría isto... Que dirías ti que moverías dun sitio a outro? Pois eu, para o Asalto ao Castelo, sin dúbida, movería a Carballeira inteira, porque o sitio onde se fai o asalto é horrible, non teño ningún problema en dicilo. Xa fixemos abondo intentando facer grafitis e tal para disimular o espacio, é moi cómodo porque temos un jalpón onde guardar todo maravilloso ao lado, pero non é o sitio máis bonito do mundo, ese muro tremendo de cemento que temos aí. Do outro lado ves o castelo, eso sí, é moi bonito, castelo, montes, pero a verdade é que o espacio non é nada agradable. Eso sí, non mancha os tenis, porque é todo asfalto. Entón aí, a verdade é que non volves cun saco de terra como cando volves da Carballeira para sacalo de riba do corpo. Pero vamos, que sí, o bosque, eu sempre soñei con facer un asalto nun lugar natural ou nun lugar así tan máxico como é o da Carballeira de Zas. E ao revés, pois, traer para a Carballeira, non sei se o propio asaltiño podería ser divertido ao lado do río, facer unha batalla de auga, aparte hai moitas veces que se agradece, porque a Carballeira tenlle tocado días de moitísimo calor, de estar ali torrándonos no campo, así que sí que o asaltiño non vería mal algún ano. Deixamos aí a proposta, a ver se nos fan caso. Son estes dous festis ou festas, non? Que ao final son festas as dúas como as de toda a vida, digamos. As dúas festas símbolos da zona representan a nosa identidade como comarca ou como zona xeral. Eu penso que se alguén de Ribadeo, de Ourense, lle preguntas por Zas, vai pensar nunha folla de carballo ou vais visualizar a Carballeira, vai pensar na Carballeira de Zas. É Vimianzo, o castelo, evidentemente, porque é un monumento, pero que o castelo asociado tamén ao Asalto ao Castelo, e ao lume, e a nosa festa. Hoxe en día, o Asalto ao Castelo e a Carballeira son identidade tamén de nosa, a verdade é que tamén traballase moito niso, porque ao final intentas tamén deixar unha pegada no pobo, que o propio pobo tamén sinta esa festa como propia. Nos no Asalto, sobre todo tamén nos últimos anos, intentamos facer un traballo nese sentido, de intentar que non só se sinta como unha festa de Vimianzo, sino tamén de toda a comarca, intentar crear irmandade na comarca, convidando a todos os veciños das parroquias
do que foi o territorio históricamente gobernado polo castelo, pois que outra vez veñan a asaltar o castelo e sintan esa festa como propia. Incluso pois, se ve esa pegada murais, aquí na Carballeira pois, tamén hai murais que se ven durante todo o ano que falan da Carballeira, no Vimianzo tamén temos ali no centro da vila pois, un mural sobre o asalto, e hoxe en día eu fago moitas veces o paralelismo que sentimos os vimianceses co entroido do Ourense, porque no entroido tamén, cando chega o propio entroido, vívelo dunha maneira que é super loca e que é parte da tua identidade, e tamén se insultar un entroido tamén sacarías toda a carraxe de enriba do corpo porque é algo como insultar a familia, esa identidade propia. Cal é o teu desexo para as dúas festas, de cara ao futuro? O meu desexo para as dúas festas sería que non se acaben, primeiro, e que non se acabe tampouco a maneira de como se fan. Que non veña unha empresa que organice sin máis, porque tampouco, non sei a viabilidade tampouco de facer iso, non creo que unha empresa pudera facer estes festivais e, sobre todo, evidentemente, non os faría da maneira que se fan hoxe en día. Entón, eu o que espero é que siga sempre habendo semente nova, que sempre empece o que sempre estamos pedindo, que haxa remuda, que haxa novas xeracións que veñen e que tomen os pulsos da organización. Eu, no caso do asalto, non son pesimista, eu vexo que sí que hai xente que está entrando, por suposto que hai xente que leva moitos anos e que está desexando poder dar un paso atrás e que a xente nova asuma a organización, pero eu son optimista nese sentido, e a pesar de que cada vez hai menos xente nova nas vilas e que estemos perdendo iso, a que hai, eu vexo que sí que hai un futuro nese sentido. Se tiveras que dicir unha palabra que defina a Festa da Carballeira ou que defina o que ti sintes na Festa da Carballeira, unha sola palabra, cal sería? Cóxegas. Cóxegas por qué? Gústame. Cóxegas das boas, non cóxegas das que queres parar e dixme non me toques máis. Cóxegas das que estás nervioso todo o tempo, estás feliz, estás sentindo esa inquietude de querer estar pois, en todas partes. Ora vou a comer algo, vou a barra, vou a estar con este grupo de amigos que vin, vou a bailar esta peza, espera que está sonando a miña canción favorita. Estar nesa felicidade que tamén que che dan as cóxegas e ese formigueo que tes no corpo de querer estar na festa e non perderte nada. Pois vémonos na festa para non perdernos nada, primeiro no asalto, despois na Carballeira, por orden cronolóxica. Moitas gracias por vir e tamén parabéns por todo o traballo. Moitas gracias a vos e lume, dixo eu, non? Lume.